Moi boa tarde, benvidos ao mundo de Pilar Aimara, Rosalía TV. Hai dous anos, máis ou menos, estábamos pendientes de como estaban os mariñeiros do cerco por causa da pandemia. Estaban iniciando a campaña da anchoa, estaban no norte, no Cantábrico, e xa daquela nos decían, nos contaban dos problemas que estaban tendo e un pouco da deixadez das institucións. Daquela falábamos con Edu Carreño. Boa tarde, Edu. Hola, boa tarde. Boa tardes a todos. Edu é o responsable do cerco na confradía de Portosín e esta, nesta ocasión quixen falar con el porque, como sabedes, a flota está algunha parte da flota xa parada e outra está valorando parar. Para que nos explique que o que está acontecendo, pois queríamos falar contigo, Edu. Contanos como está a flota en xeral, especificamente a do cerco, que é a que tú representas, pero en xeral, que é o que está a acontecer? Bueno, a ver, en principio, a flota de cerco que estamos desplazados á zona de Cantabria e máis á zona do País Vasco, pois estamos amarrados desde o lunes. O lunes fomos a Ondarroa e ali chegamos pois que a situación que non había transporte. En principio era para poder salir a traballar, porque como ben sabes ti e ben me conoces, nos amarrados non ganamos. Se está o gasoil caro, pois vamos a ganar menos, pero algo vamos a ganar, por lo menos para ir pagando como armador e para que a xente poda levar algo para as súas casas. Pero sin salir ao mar, como ben sabes, non ganamos nada. Entonces, pero ante a vista de que non hai transporte, pois sumámonos á protesta, que para nós tamén xa é unha cousa moi grave o precio que ten un gasoil, non? Pero ese problema co gasoil non é novo, non? Porque eu penso que xa noutras ocasións temos falado precisamente de que todos os materiais se estaban encarecendo, de todo o combustible estaba carísimo. O xeo, todo que ten que ver co material que vos permite el traballar, estaba chegando a uns niveles bastante preocupantes, non? Agravouse últimamente isto. Notas que se agravara isto? A ver, Pilar, eu comento che no ano 2020, cando foi o boom da pandemia, tuvemos o gasoil a 0,282 céntimos, vale? O sea, nos falamos 0,282, decimos sempre, non? Pero a día de hoxe, pai, nada, unha semana estaba o mismo día a 1,07 €. Para nós, para o sector do mar, eu creo que falo por todos, todo que sea subir de 40 a 50 céntimos o litro de gasoil, xa son uns gastos que case son inasumibles para as empresas. Non somos capaces de repercutir o gasto de explotación do recurso no propio recurso. Non podemos dicir, pois a sardinha quero que vala a 2 € para que eu poda seguir ganando cartos, non? Para ganar como armador e ganar como empresario e que a miña xente poda levar cartos para casa. Pero todo que sea a partir de 40 50 céntimos, para nós xa nos sube moitísimo o gasto de explotación. E cando este gasto de explotación aumenta de golpe en menos de 2 meses, estamos falando dun 60 ou 70%, pois pues é unha barbaridade. Eso estamos falando que estamos indo ao mar a veces con ganando algo, pero casi estás traballando para pagar o gasoil, non? Hoxe mesmo no Congreso o PNV estaba preguntando, non, na sesión de control ao goberno, precisamente polas accións que tiña pensado o ministro de Agricultura e Pesca con respecto a este problema que tendes, que é un problema serio, porque se vos parades o produto primario desaparece, está claro, non? Que vai ser e vai provocar unha crise grande. Tendes pendiente alguna reunión co ministerio? Estades pendiente de negociacións? A ver, eu sei que a Federación de Cofradías xa ten solicitado unha reunión onte ou antontes, na que chegaron un principio de acuerdo de que vai haber un desconto no gasoil para
para que nos podamos asumir esa subida tan grande. Pero bueno, nos estamos esperando a que nos chamen. Como sempre, os políticos sempre van por detrás do problema, ¿no? Entonces, a día de hoxe non nos garantiza nada. Sabes que nos, primeiro, si a pandemia, despois si as cuotas, si sempre vamos luchando contra a corriente. Ora o tema do gasoil. Tivemos o problema tamén das tripulacións. Sempre son sempre pedras que nos poñen no camiño, que temos que ir sorteando, unhas veces con máis éxito, outras veces sin menos éxito, non? Pero bueno, é a nosa profesión que ten eses altos e baixos, pois, pero bueno, hai días que a verdad que o pasas moi mal, porque é o que te dixen antes, se non hai as cuotas, é a falta de tripulación, se non hai falta de tripulación, a pandemia, se agora, con este tema do gasoil, cando pensas que podes empezar a ser un ano normal, ao final nunca é un ano normal, non? E ti como representante do CERCO na Confraría de Porto Sinte, como pensas que se podería resolver ou dar solución a estes temas, a estes problemas que tes? Bueno, eu son mariñero, pero bueno, eu creo que, como non sei se sabes, ti seguro que sabes máis que a mí, a xente sabe, que o gasoil, a maior parte dos cartos que son do tema do gasoil son impuestos. O Estado podría buscar unha solución para que eses impuestos non sean tan elevados e baixar o precio de gasoil moito, tanto como para nós, como para os sectores que necesitan o gasoil para poder traballar. Falo de transportistas, falo de taxistas, falo de xente que necesita o coche para poder traballar. Despois, a xente que necesita o coche para pasear ou así, pois bueno, eso ahora esa é outra cosa, pero realmente o Estado pode descontar esas grandes impuestos que lle poñen o tema do gasoil ou como da luz, pois para que nos sala máis barato, non? Eu creo que eso poderían facelo, non? E o tema das cuotas, porque evidentemente o Brexit fixo mella, non? Está habendo moitísimo problema con eso, xa tiña des problema co distribución de cuotas. Como está ese tema ahora mesmo? Bueno, pois volvemos a estar outra vez nunha situación complicada. Como ben sabes, creo que salía unha prensa eu facendo declaración sobre o tema que os vascos é unha parte importante de Cántabros, queren repartir a anchoa, non? Uh-huh. Pois queren tamén, están aí tocando o tema, repartilo bonito. Eu creo que se queren preservar os recursos, non aí fai falta repartir cuotas, nin volvernos a levar o tema a guerra que tuvemos co Xurelo, máis coa Caxarda, non? O recurso pódese cuidar, respetar, facer que o preixe de bala sin ter que repartir nada. Hai que dar a oportunidade que o día de mañán que un fillo, un sobrinho, un irmán queira comprar un barco e poda pescar o mismo que pesquei eu, que pescou meu pai e que pescou meus abuelos, sin ter que repartir nada, e sin ter que ir a casa de X persona a pedirlle, por favor, que lle venda a cuota para poder pescar. Eu creo, abogo porque non sea que o futuro repartir nada máis, e o futuro está en que seamos sensatos e que busquemos unha solución para que a anchoa é máis o bonito, podamos vivir a máis xente posible do mesmo recurso, non que quede un recurso que de todos os españoles, que quede máis de uns pocos que están buscando, pois eso, vivir unha vida de jubilado con unha cuota que despois teña que ir eu a pedirlle que me a venda ou que me alquile para poder pescarlo. Uh-huh. Unha última pregunta, Edu, é o tema dos eólicos, non? E os proxectos eólicos que se queren meter pola costa, que é bastante grave, porque realmente ocupa a zona pesqueira, polo que sí. Se está vendo incluso incumple normativa europea. Como está este tema? Como vedes dende a vosa oposición de mariñeiros? Eso é unha outra preocupación grandísima, non? Eso é o que dicen antes, coller parcelas de mar, coller parcelas de recurso, coller para unhas poucas máis, na que despois, a verdad, que se o día de mañán pois dixeran, pois a luz vai che salir gratis, pero non, a luz cada vez vai ser máis cara, e sempre se van a beneficiar uns poucos en detrimento avasallando a unha maioría, non? Entonces, eu sempre farei o posible para que estas cousas non vayan adiante. Sabes que non están solucionándonos a vida a nadie,
que están beneficiándose uns poucos de todo este tinglado, falando mal e pronto, non? Bueno, pois, Edu, agradezoche moitísimo o teu tempo. É un placer verte outra vez, falar contigo sempre. Pois estaremos pendientes de como vai evolucionando esas reunións con o Ministerio e das actividades que levedes a cabo, pois, para defender un sector que primario que fundamental en Galicia é esencial, como é o da pesca e o marisqueo. Vale, Pilar, pois nada, eu darche as gracias, que sempre estás preocupada por nós, e nada, de darme a oportunidade de poder conversar un pouco contigo. Espero que nadie se ofendera polo que acabo de dicir, pero bueno, é unha opinión personal, é que, eso, eu vexo que o futuro non é repartir nada, o futuro está nas nosas mans, é unha pesca sostenible e nada máis. Muchas gracias, un abrazo a todos.